Que eu pensaba que no Gran Peña xa había bastante cabrón polas coñas e tal. Chego ao Morrazo un día, escondémoslle as botas a Yelko, creo que foi, e dixen, bueno, igual escóndeme as miñas para devolvelas. Saí ao parking a polo coche, non estaba o coche. Entón foi... O sea, ti escondichelle as botas e el escondeu o teu coche. A búsqueda do tesoro por Cangas aí, a buscar o coche. Pero fala alto, estás cortado ou que? A ver. É que non te coñezo de nada, entón estou así un pouco... Antón, hai parecido físico ou non? Ti que dis? No pelo, Sí. No pelo, di. Sí que hai. Comecei a estar de dianteiro, V dicíame que non xogara con un xogador que xogara en tantas posicións, e dixen eu, e a vez en ninguna. Coñeces moito a terceira, tamén porque che gusta, lóxicamente, pero canto coñeces a terceira porque teu irmán fai o que fai? Hola. Un 90%. Bueno, sí, home. Non mintas, veñas. Que che relacione con a Xodato non é que che guste demasiado. Tampouco imos poñernos aquí todo bonito, ou non? De feito, se podera evitar esta entrevista.